Bos días, vamos vos informar un pouco da evolución da Festa da Vendimia ao longo dos anos. A primeira Festa da Vendima desenrolouse nestes paraxes que estamos ahora mesmo no ano 1963, foi a primeira edición da Festa da Vendima. E seguiu por uns 10 ou 15 anos, creo recordar. Logo tuvo un parón dunhos anos e foi recuperada cando Paco, noso actual alcalde, entrou de alcalde, valga a redundancia, e volveu a coller os mandos para desenrolar a festa. Antigamente, que eu sepa e que eu teña constancia, a festa consistía nun desfile de carrozas e nun xantar popular. Ao longo destes anos, eu levo con Paco 17 anos, levo 14 na comisión da Festa da Vendima e fomos introducindo cada ano pois algo novo, inda que non hai moito de onde tirar porque a temática é moi reducida. Actualmente, bueno, antes, pois era o desfile de carrozas. Bueno, nós aquí neste barrio vamos participando pois, desde que se reanudou a Festa da Vendima, que estuvera unha temporada paradiña, e nós, desde que se reanudou, pois, participamos casi todos os anos. Generalmente, pois, as familias, cos nenos, cando eran pequenos, participábamos algo máis. E vimos sacando unha idea, vimos traballando unha idea un mes ou dous antes, e sobre esa idea vamos facendo, vamos proyectando, xuntando materiales, buscando un trator ou ben unha camioneta. Pois temos feito moitas diversas, desde unha lagareta, con prensas, a algo de todo que está relacionado co tema do noso, do viño. E tratamos de levar a este povo, pois, aunque só sea pola mediación desta festa, leválo un pouquiño arriba. A comida no Salgueiral. Bueno, o Salgueiral eu creo que é un dos paisajes máis emblemáticos de Leiro, e aquí, sobre todo, esta zona é onde se celebra a Festa da Vendima. É unha alameda que ten moitos álamos, moitos chopos, bueno, algúns diles amieiros, algúns diles houbo que cortar este ano porque tiñan enfermedade, e entonces replantáronse agora. É unha superficie que ten aproximadamente sobre 7 hectáreas, que procuramos ter cuidada, pero que a verdade é que unha superficie verde tan grande, pois costa moito sacrificio e esforzo. Temos un pouquiño de todo, temos nesa zona o campo de fútbol, temos unha zona recreativa para nenos, e tamén temos unha zona de paseo importante que está enclavado dentro do paseo de Terras do Avia. Por lo tanto, eu creo que é unha zona importante, e despois, a continuación, sigue o campo de San Antonio, que creo recordar que son outras 5 hectáreas, e que remata co ponte románico de San Clodio, que é Vic xunto co mosteiro de San Clodio do ano 82. Despois, bueno, a todo ao longo discurre o río Avia, que é o que lle dá naturaleza a esta zona e a este viño. Bueno, o centro urbano, digamos así, ten un recorrido de aproximadamente 3 km o río Avia, desde a ponte de San Clodio hasta Gomariz, e é unha zona que procuramos ter con actividades e con ben cuidado durante todo o ano. A entrega de premios, xogos populares, empezamos cun pequeno mercado artesanal no paseo fluvial, outro ano xa fomos incorporando xogos populares, non funcionaron moi ben, a xente que se encargou pois tampouco levou moi ben, entonces deixámolo. Logo introducimos o concurso de acios brancos e tintos. A parte do de carrozas, onde se entregan premios ás mellores carrozas, tamén temos un de acios agora mesmo, onde os veciños van á súa viña a escoller os mellores acios ou os que eles consideran máis formados, mellor formados e con mellor estrutura para presentar no concurso. Eso despois, un xurado decide cal é o máis bonito dentro de cada variedade, aí expóñense as principales variedades autóctonas daqui da zona, que son a reina, treixadura, dende logo, e despois en blancos, lado, loureira, e en tintos, sousón, caíño, ferrón, brancellao. Esta zona é moi rica en variedades, temos moitísimas das que poderíamos falar, pero esas son as principais, e son normalmente as que se expoñen no concurso, que unha vez vistas polo xurado, pois deciden cal é a mellor delas e a premian.
Desde hace por lo menos 15 años o más, yo soy la persona que me encargo de diseñar el cartel y de los aspectos publicitarios en general. Hacemos las pancartas, hacemos la logística de dónde se colocan los carteles y todo este tipo de cosas. Entonces, bueno, ponemos la imaginación para intentar cada año que aparezca una cosa nueva, una pancarta en un sitio distinto, aprovechar espacios, hacer photocalls, también preparamos toda la zona del Salgueiral, la parte que tiene publicidad, que ve la gente, pues todo ese tipo de cosas es lo que hago yo en la Festa da Vendimia, claro. Incorporamos outro ano tamén a decoración de balcóns e establecimentos con un premio millor de cada un deles, pero tampouco funcionou moito e hubo anos que non participou nadie, entonces tuvemos que suprimir. Seguimos co mercado artesanal porque creemos que é un éxito, todos os anos veñen novos participantes e, inda que non venden moito, gusta o paraxe, entonces din que en vez de estar na casa, pois que veñen a Leiro para disfrutar da festa e do día e do ambiente. Logo incorporamos tamén un desfile de coches clásicos. Logo incorporamos o ano pasado, fai 2 anos, unha feira, digámoslo así, de viños do Concello, que tamén participan as dúas cooperativas que hai na de O Ribeiro, que é a cooperativa do Ribeiro e a cooperativa Bodega Cooperativa San Roque de Beade, porque creemos que deben estar porque teñen socios no Concello e os colleiteiros do Concello de Leiro. Bueno, aquí ás miñas costas é onde nos facemos a exposición de viños do Concello de Leiro, de todas as adegas que queren participar, que somos prácticamente, eu creo que casi todas, ou todas, donde cada un trai pois, o seu produto a expoñer, a vender, a degustar. Bueno, isto empezou hai 2 anos, este creo que sería o terceiro, me parece, por a iniciativa miña e de outro degueiro máis, que nos parecía que o enclave era moi chulo, o Concello é un dos que máis adegas e máis representación ten do Ribeiro. De feito, esta chamanlle a Milla de Ouro do Ribeiro, por algo será, non? É unha zona espectacular para o viño, e como outras moitas do Ribeiro tamén, pero bueno, este enclave é maravilloso, nos parecía moi acertado tanto a festa, porque a temática é a mesma, como o sitio para poder promocionar os nosos produtos, e bueno, a verdade encantados porque nos 2 anos que viñemos foi un éxito, estamos moi a gusto con ela. O viño, con todo o mundo que o rodea, é o piar fundamental da economía do Concello de Leiro. Todo xira alrededor do viño, porque eu creo que aquí naceu, aquí naceu a primeira cooperativa do Ribeiro, a primeira de Galicia, polo tanto, eso nos indica o papel preponderante que ten o viño nesta comarca. Eu non son natural de Leiro, viñen para aquí por motivos profesionales no ano 82, e podo dicir que o cambio que experimentou Leiro no seu paisaxe desde o ano 82 a día de hoxe é tremendo, e sobre todo por a cuestión do viño, porque antes donde había monte e donde había matorral, ora hai viño. Eu poño un exemplo que eu cando viñen aquí, desde a miña farmacia, eu son farmacéutico, desde a plaza, víase Gomariz, e víase o núcleo de Gomariz, e despois ali arriba unha casiña no medio do monte que era Vilerma.
Uxe vese Gomariz e unha plantación continua que non só chega a Vilerma, senón que sobrepasa por encima da Vilerma. Por lo tanto, ese é un exemplo de paisaxe, do cambio do paisaxe que se efectuou en Leiro como consecuencia do viño, e eu creo que dá traballo a máis grande parte da población que está en tempo de traballar. Bueno, todas as festas da vendima, cada edición ten un pregoeiro, unha pregoeira diferente. O pregoeiro consiste en chegar ás instalacións do Concello sobre as 11:30 da mañán, ali toma un pequeno aperitivo con todas as autoridades, presentamos a todos os cargos que hai por ali, e logo pois dirixímonos á Plaza do Cruceiro, onde di o pregón. O pregón generalmente pois consta de varias partes nas que fala sobre todo do viño a través dos séculos, dos arrieiros, dos seus traballos de levar os viños nos burros hasta Santiago ou hasta os portos das Rías Baixas ou Altas para logo embarcalos hacia América, e logo do pregón pois visita todo o recinto onde se desenrola a festa da vendima, e a continuación procedemos a unha comida popular. E despois xa pola tarde, pois claro, todos teñen as súas ocupacións e despois de comer suélense marchar. Os diferentes pregoeiros que hubo ao longo destes anos que eu recorde, pois podo nombrar a Ana Pastor Julián, a Rajoy, Alberto Núñez Feijóo, Miri Saavedra, o Carrabouxo, que foi un dos pregóns que a mí máis me gustou de todos, sin despreciar a nadie, que a nadie lle parezca mal. Pareceume un pregón super diferente a todos os demais, e moitísimos máis. Me siento gallego por encima de todo y llevo a gala eso que llaman algunos cortesanos ser de provincias. Alguno podrá pensar que es porque nací y estudié en Santiago o porque viví en Pontevedra, pero yo creo que es también porque me crié en Ourense. En O Carballiño pasé algunos de mis primeros años y fueron también algunos de mis mejores años. Fueron los 3 primeros años de mi vida. Nunca viví mejor. Nadie... Esto hay que explicarlo, alcalde. Nadie se metía conmigo y yo tampoco me metía con nadie. No tenía problemas y estaba en otro momento de mi vida. Por eso puedo decir que aquí, además de pregonero, otros no, pero yo sí, me siento profeta en mi tierra. E recordando ahora, pois hai un mogollón de anécdotas que suceden ao longo de todo o ano, pero máis o día da festa. E recordo dúas horas bastante curiosas. Unha, pois que fai 2 anos estaba un día de calor insoportable, estábamos aquí no Salgueiral comendo, se o calor non se aguantaba, de repente empezou a cubrirse o ceo, empezou a caer unha granizada que perforou as carpas, desfixo a festa, tuvémonos que ir. E outra anécdota, pois, dun pregoeiro, porque os pregoeiros solemos pedir o pregón para archivalo con toda a documentación de cada edición, de cada festa, pedinlle o pregón, e dixo, neno, non cho podo dar porque dixeno de memoria, non teño nada escrito. Bueno, aparte de participar na exposición de viños, eu todos os anos levo algunha carroza, xa ben sexa miña ou de algún amigo, porque temos maquinaria agrícola, entón, pois cos remolques nos prestamos a que, se alguén necesita os remolques ou non ten que levala, pois facilitámoslle nos o vehículo, e de non ser así, pois faémola nós.
pero un ano, pois, eu andiven con camións tamén, por circunstancias, e montámosla no camión. O tema foi que cando montámosla nun sitio moi espacioso, moi grande, e cando nos puxemos a desfilar, resulta que o vehículo non collía pola vía por onde tiñamos que pasar e tuvemos que, para entrar no campo, despois do desfile, tivemos que desmontar parte da estructura para poder pasar porque non había maneira de metelo. É un sentimento de frustración, pero ao mesmo tempo de prudencia, é un sentimento de frustración porque, bueno, pois gustaríanos celebrar a todos este ano que acadamos o título de Festa de Interés Turístico a nivel Galicia, pero é un sentimento de prudencia porque tal como se están presentando as cousas, se a cousa queda aí, vai ben, pero eu non podía arriscar a saúde dos veciños, da xente, dos visitantes, e a parte que entendo que iba a vir moita menos xente, o cual tamén é lógico. Polo tanto, decidimos non telas, igual que onte que se proclamou campeón de Liga o Real Madrid, pediu que non se celebrase. Pois eu creo que temos que ser moi cautos nestas celebracións e nestes momentos o que ten que priorizar é a saúde e o que nos dicen, que nos transmiten desde Santiago, sentidiño. Este año no hay, pero no es porque se anule, sino porque se pospone. Entonces todo el trabajo que teníamos preparado para este año se pospone para el año que viene y desde luego mi opinión personal es que es mejor que se posponga y que haya un año de vacío y que no que se haga una cosa descafeinada que además podría poner en peligro a las personas por el tema de los contagios. Es decir, es mejor dejarlo en blanco, damos un salto de un año para otro y nada, el año que viene todo lo que tenemos hecho lo sacaremos y además volveremos con mucha más imaginación y con mucha más alegría. Bueno, o sentimento máis ben é un
pouquiño de tristeza polos feitos que é. Pois a festa, mira, hai máis anos para facela, o problema é o que hai, temos que ser conscientes do que temos de arriba, e a festa se fará, se non é en agosto, faz en outubro, se non, o ano que ven xa Dios dirá. Bueno, a sensación, non sei, de impotencia, frustración, tristura, porque, bueno, xa non... despois de tantos anos facendo o mismo e colaborando con este evento, é unha pena, agora que estaba, eu penso que en pleno auge, cando mellor estaba funcionando, haxa que frenar así de golpe, sobre todo este ano con peor aínda, porque para nós, coa exposición de viños que facemos aquí no Salgueiral, era unha axuda para promocionar e para vender algo. Este ano que non vendemos nada, porque isto está todo parado, pois viñanos ben tamén poder estar aquí, sería unha axuda, pero, bueno, eu entendo que é o máis acertado habela suspendido debido á situación de alarma que hai e ante todo está a salud, non? Eu penso que é o primordial. Bueno, pois este ano, como xa sabedes, polo COVID-19, pois non podemos desenrolar a festa da vendima, que xa tiñamos bastante adiantada, xa todo preparado, e a verdad que sinto moita tristeza por non poder levála a cabo, xa non polo traballo que dá, sino para que a xente do pobo pudera disfrutar e non estar con medo como estamos todos por esta pandemia que nos está acechando e que, por desgracia, cada día hai máis brotes. Entonces, pois, sinto unha sensación, xa digo, de tristeza e pois de moita pena de non poder disfrutar da nosa festa da vendima, que ademais declararon a de interés turístico fai unhos meses e, bueno, era un buen momento para celebrala e poñerla máis en alza, pero lamentablemente este ano pois teremos que quedarnos sin ela e po ano, por suposto, disfrutaremos doblemente da nosa festa da vendima. Bueno, desde Leiro esperemos que o ano 2021 pois a cousa sanitariamente este mellor, pódase celebrar a festa da vendima con todas as garantías, cousa que ao mellor non éramos capaces de celebrar este ano. Polo tanto, eu invito a todos os posibles visitantes que nos iban a ver o día 20, que iban vir, perdón, o ano 20, pois que se acerquen aquí o ano 21, que serán ben recibidos e con todas as garantías de sanidade e de disfrute da festa.